Tutorial de apezar na sombra dos desexos que me pedides. Muy lenta. Explicamos cada parte. Vuelvo a empezar. Segunda parte. Lo mismo. Tercera parte. Y así podríamos tocar esta pieza sin problema ningún.
Quero recordarvos desde aquí que estamos traballando nunha plataforma, podedes verlo na súa página web, e nos parece moi interesante, donde pues, a partir de setembro iremos facendo estas consignas, posiblemente xa en directo, que pode ser moi interesante. Visitade gaitasegaiteiros.com www.gaitasegaiteiros.com. Pode ser moi interesante, estamos a pasar moi ben os que estamos dentro. Nos coñecemos, sabemos desde onde interactuamos, quen somos, que facemos, a que nos dedicamos. E a verdad que está moi interesante. Botadle unha visual. www.gaitasegaiteiros.com. Veña.